estamos falando, non estamos falando de campesinos ricos como o caso inglés estamos falando de outra cousa, de acordo? Estamos falando de diferencias que realmente para a xente dentro desa comunidade non correspondía a unha categoría sociolóxica diferente, de acordo? Eso foi creado políticamente desde as cidades. Se formaron comités de campesinos pobres que realmente non estaban formados por os campesinos pobres, estaban formados por burócratas e xente que viña das cidades escapando da fame, de acordo? E que eran realmente comités burocráticos. Entón, claro, isto deu lugar a un proceso de personificar no campesinado o enemigo da revolución. Porque a partir do comunismo de guerra, a partir do monopolio do comercio estatal do grano, a todo o que se chamou a batalla polo grano, a partir de maio de 1918, xa digo, nun contexto moi difícil, pois estamos coa guerra civil, hai toda unha serie de aspectos moi difíciles, o que sucede é que empeza unha política de requisas aos campesinos brutal por parte destes comités. Se instala unha situación de violencia estructural contra o campesinado e se caracteriza todo o fenómeno do campesino rico e especulador. Se fan incluso cartéis, como campesino gordo, un especulador que come ben, todo este tipo de cousas. Se crea unha relación xa que non vai a cambiar en toda a historia da Unión Soviética, que é a desconfianza entre o campo e a cidade, a separación. Isto vai a estar permanente, vai quedar aí como unha cuestión permanente, de separación, de desconfianza entre o mundo rural e urbano, que vai a ser unha continuidade do que foi o mundo zarista, os mundos paralelos, replatesados de outra maneira, pero no mesmo senso. Bueno, o que temos aí é unha caricatura do campesinado rico, frente a un campesinado pobre que é inventado como categoría sociolóxica, de enemigo da revolución, e unha política moi agresiva, porque, claro, a cuestión material do cargo socialdemócrata, máis alá da concepción das clases, é a concepción ontolóxica do valor, non somente das clases sociais. Entón, cando ti tes unha concepción ontolóxica do valor e das clases sociais, entendes que a tua misión política é xestionar políticamente ese valor. E entón, que está detrás da idea de dividir políticamente as clases, o mundo campesino en dúas clases sociais? Esta idea de poder, a través de métodos de coerción, exercidos por ese suposto campesinado pobre, que é o comunismo de guerra. O comunismo de guerra realmente é unha forma de capitalismo, é a forma de xestión política do valor, que intenta sacar un excedente agrícola que vai ás cidades creando este tipo de campesinado pobre, destes comités de campesinos pobres que son os xestores deste proceso de expoliación, realmente creando toda esta caricatura de campesinado rico, gordo, especulador, avaricioso, que está nos propios cartéis da Revolución do 17, é algo que está aí, pero realmente é unha concepción socialdemócrata completamente, unha xestión de ver o valor como unha categoría ontolóxica, non como unha relación social, sino como unha categoría ontolóxica que ti tes que xestionar, non cuestionar, sino xestionar políticamente. E entón, que termínase convertíndote nun organismo que intenta facer esa xestión nun momento que era moi complicado, onde toda a economía vai se derrumbase, de mecanismos extremadamente violentos para sacar este valor do mundo rural cara ao mundo urbano. Porque, máis claro, xa decía antes que os bolcheviques teñen toda esta concepción de que hai que neutralizar, sobre todo hai que garantizar as cidades e neutralizar o rol do campo. Como neutralizamos o rol do campo?
contraponiendo os campesinos ricos e os campesinos pobres. De acordo? Entón, bueno, isto realmente fracasou, esta concepción de dividir o campesinado. Fracasou, e incluso económicamente foi un desastre, porque non lograron gestionar políticamente o valor. Todo o contrario, os mesmos bolcheviques dividíronse en torno á política rural, a política respecto ao campesinado. Apareceron defensores dos campesinos pobres, do comunismo de guerra, apareceron defensores como vai ser despois Buharin, respecto ao Gulag, eles mesmos dividíronse nas opcións para gestionar ese valor. De acordo? E claro, nunha situación onde a requisa xa non tiñan a xente en procesos de empobrecemento radical e de fame tremendas, aparecen as rebelións agrarias por toda a Rusia. De feito, Lenin chega a considerar que vai a ser que a tumba da revolución non van a ser os brancos. Os brancos realmente tampouco comprenderon nada, porque os brancos querían regresar ao mundo farista e os campesiños non querían recuperar a comuna, a bella comuna chea de opresións da sociedade tradicional. Eles querían replantexar o mundo rural. Eran revolucionarios, non eran reaccionarios. De feito, este foi un dos grandes erros dos brancos. Os brancos non calaron no mundo rural ruso. Fracasaron, porque eles viñan co programa político de recuperar a bella sociedade, e iso non o querían os campesinos. De feito, tamén as reaccións aprenderán desto, isto trata moi ben fillos, cando di que realmente o fascismo despois entendeu que non podía levar adiante un proceso reaccionario como unha volta atrás. Tiña que ser acelerar, non ir para atrás. E o fascismo ten moito de moderno, non un fenómeno tradicional. De acordo? E isto aprende moito en Rusia, non? Pero todo o outono de 1920 e 1921 é unha tremenda explosión de revolucións, de revueltas campesinas que empezan con Magno en Ucrania, pero que están a Antonov Vinina, esta que é moi importante, o movimento por Antonov. A máis importante foi a de Siberia Occidental, que foron o sea, foi un exército de 60.000 campesinos e outras que se deron por todo o territorio. De feito, xa digo, Lenin considerou que a ameaza da tumba da revolución non estaba nos blancos, estuvo neste proceso. E isto vai a levar un cambio importante na política, o sea, abandónase con isto que vai a dar por finalizado o comunismo de guerra e adoptan a nova política económica a partir do ano 21, donde apostan polo Gulag. De acordo? Pero o que quería decir con isto é que realmente o proceso revolucionario ruso, que ten como corazón do proletariado campesinado, é unha revolución que non se detén en 1917. Sigue ata 1921, habería que incorporar tamén os movimentos proletarios, como Grozda, ou as folgas en Moscú, en Petrogrado, que Lenin e Trotsky din, non, hai que faga folga, fusilar. Trotsky chega a decir isto, que hai que fusilar a todo que faga folga. Acordo? O sea, bueno, e se instala todo isto dos sábados proletarios e todas estas historias de incrementar a produción de valor, de acordo? Entón, este proceso hai que integrarlo nese conflito dunha relación social antagónica entre uns que son o papel de capital e outros que son o papel de proletario. E o corazón do proletariado vai a ser este campesinado, que se revela contra uns bolcheviques que xogan, personifican esa lógica impersoal que é o capital, o valor. Acordo? Entón, estas revoltas presentan varias características comuns. Primeiro, que é unha reacción normalmente contra as requisas de alimentos, simultaneamente. As tropas rebeldes eran campesinos humildes, os líderes combaten
os líderes destes momentos combatiran anteriormente os brancos, non eran brancos, foron combatentes contra os blancos, que despois volvéronse contra os bolcheviques. A consigna común eran soviets e comunistas, e polo restablecimento do autogoberno campesino, que había se tinera perdido a partir de maio dese 1918 co comunismo legal. Entón, esa revolución campesina é un proceso que une a fase contra o zarismo, e os intentos de continuidade dos brancos, pero tamén une nesa revolución comunista unha revolución contra os bolcheviques e os seus intentos de reconstruir o capitalismo mediante o comunismo de guerra. Isto despois trasladase ao gran debate, porque xa decía antes de que esta división do mundo rural en clases sociais vai a levar tamén a unha división dentro dos programas de modernización capitalista que se dan no Partido Bolchevique. Serán diferentes correntes políticas que apostan por vías alternativas de modernización capitalista. É sintomático que Trotsky considerara que a restauración do capitalismo en Rusia, e non cambiou de posición hasta ben entrados os anos 30, fora o Nezma, o kulak. Non considerou que a burocracia iba a ser o asente da restauración capitalista hasta moi final da súa vida. Pero, ademais, tamén é bastante paradóxico que o programa de colectivización e de industrialización acelerada da oposición de esquerdas foi retomado por Stalin. O programa de Prokofiev foi realmente asumido por Stalin. Este foi un dos golpes grandes da oposición trotskista, que realmente Stalin tomou o programa económico. E a colectivización forzosa foi a puntilla as formas comunitarias de produción rusa. Foi o que destruiu directamente xa todo atisbo da comuna rusa, a colectivización. Ainda que moitas destas cousas se facían co discurso de recuperar a comuna, a retórica moitas veces era esa, pero realmente aquí o que temos son variantes, unhas veces apoiadas por exemplo, no caso de a oposición de dereitas de Bukharin no kulak, modernizar a partir dun certo capitalismo agrario, a partir dun kulak, de apoiar o kulak, e o que temos é tamén a visión de Trotsky de que o kulak é o inimigo, hai que facer unha colectivización agraria, hai que aproveitar ese proceso de extracción de valor do campo, reconducilo á industrialización, que é o que vai facer Stalin ao final. Stalin, que é o centro, vai oscilando, entre unha posición máis bukharinista, pero realmente todos móvense nesta concepción de anticomuna, unha posición construída desde a defensa do valor como relación social, e de ver como xestionar políticamente ese valor, que é o enfoque socialdemócrata. Realmente, Lenin, Trotsky, foron fillos de Kautsky, fillos teóricos de Kautsky, e nunca romperon, romperon formalmente, pero non romperon teóricamente con a socialdemocracia alemana. Nunca comprenderon a visión de Marx sobre as clases e sobre o capital. E isto foi tráxico. É unha das tragedias do século XX. Porque en nome do comunismo fíxose todo o contrario. É unha tragedia que arrastramos. E que xa decía ao principio que isto está totalmente instalado na teoría crítica que os compartimos en boa medida, de acordo? Entón, por exemplo, falando de teoría crítica, a teoría decolonial tamén establece unha oposición entre clase e comunidade. Está a clase occidental, clase branca, industrial, de homes, masculina, occidental, que é reaccionaria, ontolóxicamente reaccionaria,
E está a comunidade indígena, pura, prístina, que é unha cousa maravillosa, non? Realmente unha visión do mundo alternativa, que además se construye desde a epistemoloxía, fundamentalmente, non? Desde as visións que a xente ten na cabeza, non? Non importa despois que un vai a Quito e ve como os indígenas van cargados de televisores de plasma sacados dos grandes centros comerciais, non? De acordo? Eso non me importa. Bueno, porque forman parte dunha relación social. O sea, e entón, claro, sempre esta radicalidade comunitaria estaría relacionada coa diferencia ontolóxica. Isto moi heideggeriano, non? De acordo? E, claro, o problema surxe porque todos estes enfoques ao final levan a condición socialdemócrata de que os cambios teñen que ver, os cambios políticos teñen que ver con unha maneira de xestionar políticamente o valor, digamos, distribuindo ese valor de forma diferente entre esas clases sociais ou ecolóxicamente preconstituídas, non? O problema que temos agora é que a produción de valor nesta época de colapso do capitalismo tecnolóxico está sucumbindo, está agotándose a produción de valor. E os programas históricos da socialdemocracia non funcionan. Non funcionan porque non son capaces de adoptar unha xestión de valor alternativa, non? Porque estamos ante un proceso de agotamento da produción de valor real, non? De valor ficticio, sí, pero de valor real, non. Corro. Entón, a cuestión é que, e aquí enlaza tamén coa teoría colonial, como hai unha capacidade de plantexar este conflicto sobre a distribución do valor en termos realmente clásicos, en termos de valor, non? Recúrrese ao conflicto en términos de valores.